Hoxe tamén veño de frente, porque veño contestar unha cousa, veño opinar sobre a inteligencia artificial porque me preguntou alguén. E fíxome moita ilusión. Por qué? Porque eu traballei facendo iso que co tempo foi facendo a inteligencia artificial. E daquela faime moita ilusión contalo, porque esta idea das vellas contando cousas, eu xa me sinto esa vella que pode contar cousas á xente nova que non viviron. Eu non podo falar de que ia moer ao moinho, pero eu podo vos falar de cando o algoritmo era fixo. E había que persoas que tiñamos que traballar para que se posicionasen as webs. E nen sequera usábamos o termo posicionamento web. Hai nin algoritmo, é dicir, linguaxe que nin existía. E faime ilusión contalo. E despois opino, porque eu uso ChatGPT. A min gústame a inteligencia artificial. E ademais enténdoa desde a experiencia propia de vela nacer e desenvolverse en momentos da miña vida desde dentro de todo, como ese momento no que non existía, pero si existía internet. Hai persoas do meu tempo, o meu amigo Ovidio paga, eu uso a versión gratuita, pero el hai moito que paga o ChatGPT, que somos persoas bastante flipadas pola inteligencia artificial, porque a vimos nacer, porque a vimos traballar para nós, porque a vimos quitarnos parte do traballo ou incluso o traballo inteiro. Daquela, cando eu estudaba, alo no 96-97, nun Bran, fun traballar a unha empresa que facíamos isto, e vou explicar como facíamos. O que era unha páxina web era filla do MS2, que era aquel sistema operativo anterior. Era un texto, igual que en MS2, que sería así como a pantalla en negro e letras así como a laranxas. Pois a páxina web era como xa sobre dun folio, máis parecido a un documento de texto. Tan parecido que non tiña aquelo de clicar e que te levara a sitios. Por exemplo, as de empresas eran como unha pequena carta de presentación. Esta é a empresa, facemos isto, e o que fose. Que facíamos nós? Non había o algoritmo como nós o entendemos. Facíase a páxina web e non aparecía en internet. Había que subila a internet. Daquela, o noso traballo era lela, facer un resumo do que ali poñía, usando aquelas palabras máis importantes, as que buscaría a xente. A empresa deixaba un pouco así o noso libre albedrío, porque non había unha idea de como a xente buscaba en internet. Vos facedevos a idea, non existía Google. Google creouse no 98, eu falo 96-97, non lembro agora cal deses brans. Unha vez que tiñamos o resumo, subíamola dunha forma bastante rudimentaria tamén, que non era coller unha ligazón control-C, control-V, subíamola, o buscador principal chamábase Altavista, estaba o Yahoo, que nacera había uns anos, que foi tamén, eu creo que o que tuvo a primeira rede social, que era o Yahoo Respuestas, que hoxe falei disto aí nun vermú que tiñamos, e dicía eu, aí foi onde a xente se fixo opinadora de todo, porque ti querías participar aí, terías que contestar algo. Logo estaba Licos, había un buscador que se chamaba Ozu, había moitos buscadores, non estaba así tan monopolio Google. E nós facíamos este traballo daquela. Eu hoxe, ademais, digo, voulle contar ao ChatGPT para que el me devolva un pouco, porque esta idea de que eu facía o traballo da inteligencia artificial non hai moitos anos que me fixen consciente disto.
Basicamente era un algoritmo fixo que o que non tiña era a capacidade de aprender, que eso chegou despois aínda, ou seja, que poderamos chamarlle intelixencia porque pode aprender. Daquela, facíamolo nós e quedaba aí e era fixo. E logo había que reposicionar, non? A veces ian chegando cousas, non? E que a xente só buscar así ou asao, e daquela, pois, collíase a páxina e había que refacer aquel resumo e coller palabras que que siga sabendo que é o que buscaba a xente. Era isto. E despois, entre o ano 2003 e 2005, eu traballei nunha empresa que se dedicaba a facer webs, tendas online, comercio electrónico, e aínda pasaba isto de que había que colocar as páxinas en Google xa. Esa empresa, un dos fundadores foi o meu amigo Alfonso, e o meu amigo Alfonso é a persoa que subiu a internet a primeira páxina web en galego. Somos señores dunha edad e podemos contar estas cousas, que está moi ben. Para poñer un pouco en contexto, isto que nos parece que naciu onte da nada, pero que ten anos de andadura, vivilo desde dentro, dache unha pequena comprensión, sí, de como funciona unha inteligencia artificial, porque antes foches ti facendo iso. Unha pequena comprensión. O meu amigo Ovidio explicaría moito mellor, porque el adicouse sempre a cousas deste estilo. Esta outra empresa, eu lembro que facíase a páxina web e despois, unha vez que estaba feita, o cliente xa estaba de acordo, isto había que colocalo en Google. E sí que lembro que unha das cousas que se facía moito cando se colocaba en Google por primeira vez unha web era unha campaña de Google. Chamábamos así, campaña de Google. E aí sí que Google podías buscar, non? Aquilo que a xente usaba no buscador para chegar ás webs. Por exemplo, hotéis, que facíamos moito hotéis. Fálogos que os hotéis non tiñan páxina web. As reservas eran de outra forma, incluso de, pois, as guías telefónicas, páginas amarillas, chamar, punto. Empezaba moito o de que agora todo mundo busca por internet. Por exemplo, unha campaña de Google, Costa da Morte, un hotel en Muxía. Que busca a xente? Hotel Costa da Morte, hotel Muxía, hotel, incluso aquelas buscas, hotel Costa de la Muerte, o que sexa. Que compraba o cliente? O cliente compraba clics. 20 clics, 50 clics, 100 clics. Para que cada vez que alguén metese en Google Hotel Costa da Morte, sairía arriba, non había os smartphones, e ia o facer cun computador, aquelas dúas primeiras páxinas que eran promocionadas, que saían coa letra máis grande, máis saían nun lateral tamén, como anuncios, non? Era unha publicidade. E iso é claro, é o que primeiro pinchaba a xente. Pois se eu compraba 50 clics Hotel Costa da Morte, ata que 50 persoas fixesen clic na miña ligazón, eu ia sair aí nas primeiras posicións. É así como que primeiro fun a inteligencia artificial, eu directamente, ou seja, totalmente natural, facendo isto. Logo fun unha especie de inteligencia artificial máis vendida ao capitalismo, unha intermediaria de Google, algo así. E logo empezou xa esta cousa onde xa todo se ia posicionar, porque se ti hoxe vas a Google e buscas Eva Patiño, vaiche sair unha cousa que eu puxen en Twitter hai 5 anos. Eu nin paguei, nin pedín estar aí, nin nada. Pero é así, esta experiencia, a miña experiencia propia respecto disto, que me dá certa idea e tamén polo que me gusta
algo que de alguna maneira vin nacer, medrar, sí, todo isto. Logo eu traballei nunha empresa que as nosas bases de datos e todo aquel sistema, non, que tiñas ti, estaba sostido nunha intelixencia artificial espectacular xa, na que eu, por exemplo, visitaba un cliente, na base de datos, pois eu podía poñer aquilo que antes facía nunha axenda. Imagínate que o cliente me dixo: ven mellor pro mes que ven, porque este mes casa a miña filla e estamos con moito lío. E eu, pois, anotaba primeiro na axenda, casa a filla, ou que sexa. E logo eu, pois xa, todo máis digitalizado, fulanito de tal, volver visitar nun mes. E nas observacións ao mellor poñía casa da súa filla e 4 cousas que me dixo. E este sistema, eu ia chegar e íame dicir: en 2 días tens que visitar a fulanito. Fulanito que ten estes servizos contratados coa empresa, que ten non sei que, casoulle a filla. Eu, pois, podería chamar: que, fulanito? Mira, son eu que me xeches de chamarte un mes. Como foi o casamento da rapaza? Pois estaba pensado incluso para cando ías na tableta coa localización activada e ti ao mellor ías no coche, que a tableta che deu un aviso, non? Pi, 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 estás pasando a menos dun kilómetro do teu cliente fulanito que hai 8 meses que non visitas. Por exemplo, ese nivel xa de inteligencia artificial. Como vexo eu a inteligencia artificial é que opino dela. Eu creo que a inteligencia artificial non é algo pensado para traballar por ti. A inteligencia artificial está pensada para que traballe para ti. Non ten que facer o meu traballo. Ten que ser a miña secretaria, o meu asistente. E a min paréceme fabuloso. Fabuloso. Non podemos negar os avances tecnolóxicos, nin negarnos a miralos con todo o que teñen, e debemos coller aquilo positivo. Daquela, eu uso así. Eu creo que teño un vídeo onde conto que lle fixen. Recopílame todos os aforismos que eu dixen sobre, non me acordo o que era, o tempo emocional. Daquela, eu uso así. Pensei tal cousa, que cando a xente fai este comportamento, pois isto tal, emocionalmente, o que sexa, eu boto aí. Gárdame isto. E poño aí de que vai. Pois tempo emocional, ferida existencial, e daquela despois eu podo pedirlo a ChatGPT. E unha cousa moi boa que ten, para min, é que todo aquilo que eu veu má cabeza agora unha cousa, despois outra, a noite antes de deitarme outra, logo, daqui a 2 días, ChatGPT devólvemo ordenado. É como se todos aqueles pensamentos que eu lle soltei mos ordenase. A veces pídolle, dame 4 ou 5 puntos principais porque quero facer un vídeo, e eu anotos aquí nun papel que me teredes visto, e desde aí eu xa o lembro, porque o pensamento xa é meu, sabes? Non é unha idea de ChatGPT, e aí vou agora, é o meu pensamento. Que me devolve a min ChatGPT? Devolve-me os meus pensamentos. Devolve-me as miñas propias ideas. A persoa que preguntaba, que me des perdoar, que non, agora non lembro o nome, dicía que é moi complacente o ChatGPT, a inteligencia artificial. Non é que sexa complacente, é que é o teu pensamento. É case un espello. Daquela, usalo como a miña amiga que lle conto os meus problemas para que me dea un consello. Non, porque non pensa. Non pensa. Só che devolve cousas que ti foches metendo aí. E, de feito, ti podes engañar a ChatGPT. Por exemplo, ChatGPT. O meu ChatGPT. Se eu lle fago agora unha pregunta,
e outra persoa que usa decote para outra cousa lle fai a mesma pregunta e non lle pide unha busca, non vai responder o mesmo. Vai responder dentro das nosas ideas, porque o teu chat GPT está alimentado por ti, polo que ti dis, polo que ti pensas, polas cousas das que ti dubides, incluso. Como corrixo eu isto? O meu chat GPT, por exemplo, usa termos como ferida existencial, que o buscas na rede, eu busqueino cando quixen nomealo e non hai. Tempo emocional, eu non o atopei. Mais o meu chat GPT sí que fala así. Hoxe mesmo estaba eu aí meténdolle aí unha cousa que pensei e dicíamos chat GPT, iso pode deixar as persoas en criterio afectivo. Criterio afectivo é unha denominación que eu usei, e como uso un chat GPT, el dama como se isto fose unha realidade no mundo da filosofía ou da psicoloxía, e non o é. É meu. Entendes o que quero dicir? Eu, para corrixir un pouco a chat GPT, este xa é consello que dou, de vez en cando, bastante a miúdo, mando buscar. Vou a chat GPT e digo, mira, eu tive esta idea, búscame se na psicoloxía se falou algo sobre isto, e doulle un pouco a idea que eu quero que busque. Daquela que fai aquí chat GPT, sae ao mundo e, de alguna maneira, mete cousas que non son miñas aos meus chats. E así manteño un pouco en equilibrio. Vale? Que pode pasar se ti estás usando o chat GPT como psicóloga para contarlle o que che preocupa, pois que podes estar retroalimentando os teus pensamentos, as túas opinións, e que estas sexan erradas ou sen ser erradas. É dicir, tampouco non podemos estar aí pechadas a iso. Esta é a miña opinión sobre ChatGPT. Sobre ChatGPT, este tipo de intelixencias artificiais. Porque o algoritmo, e isto sí que leva moitos anos, é unha intelixencia artificial. Daquele algoritmo fixo no que eu traballaba nos 90, a hoxe hai un mundo. E o algoritmo é unha intelixencia artificial. E eu a veces cando falo, é que falase moito a veces poño así como esta cousa de, digo eu, no meu algoritmo. E esta forma de verlo é moi correcta, vale? É no meu algoritmo que se fala disto, porque o meu algoritmo tamén o alimento eu. Cada vez que busco, cada vez que reacciono a un vídeo que me gustou, comento nunha publicación, daquela, a min o meu móvil está me dando nin máis nin menos que entende que a min me interesa. Aí está un dos perigos do algoritmo. Creer que o mundo é aquilo que eu vexo, non é como, internet, chegas non chegas a ningún sitio. Chegas a onde o algoritmo te fai chegar. Como dicilo? Eres responsable, deberías facerte responsable do que ti buscas. E aí é onde entra, por exemplo, o da cultura da cancelación. Isto silencio, isto bloqueo, isto non o quero ver, isto non... E ao final resulta que tes aí un aparello que che pode amosar a de Dios, está facendo o teu mundo moi pequeno, moi reducido en ideas, en pensamentos. Eu, por exemplo, eu sigo nas redes xente do PP, incluso xente de Vox. Que isto de PP, non sei que, xa silencio todo. Eu quero saber que está facendo o PP e quero saber o que está facendo Vox. Eu leo as novas en El País, no ABC,
en la región de Murcia se fai falta, en calquera sitio pincho todo, non son tan selectiva, porque quero saber que pasa aló onde non concordo, nin concordan comigo. É moi importante, porque despois, e isto digo de verdade, hai xente que sale ao analóxico e leva unha hostia porque di que eu non entendo o mundo. Isto é o algoritmo. O vosso algoritmo tedes que empoderarvos no sentido bo e poñervos por riba do algoritmo. Ser máis listas co algoritmo. Mandalo a buscar cousas que non vos gustan, de partidos políticos que non vos gustan, de movementos sociais que non vos gustan. É que o algoritmo estea un pouco como, pois non sei hasta por onde vai, é que che manda un pouco de todo, porque senón pechaste. E o ChatGPT, cando o vicias, como este que o alimentas, eres case ti falando contigo. E el parece que o di moi bonito, porque parece que o pon moi ben. A min pásame que dixo, mira que ben me ordenou todo este caos mental que teño, mira que ben me ordenou, sí? Mais siguen sendo as miñas ideas, expresadas de outra maneira. Que ela non é complacente, é o teu espello. Está ben, para cousas está moi ben. E hai que saber o que temos. E logo, que eu falaba xa mañá, hai cun amigo, é adictivo. A ver, ChatGPT que quere? Que colla a versión de pago. Eu son a primeira que pensei moitas veces. Digo, podereime permitir 30 e pico euros ao mes no ChatGPT? É moi adictivo. E eu creo que parte desa adicción é a complacencia, é que ao final eres ti véndote. É un pouco, que eu falo moito de narcisismo cultural, é un pouco narciso. És un pouco ti véndote aí e dicindo, buah, que pasada, tío, porque agora puxo-mo tan ben explicado. Eu non sei falar con tanta cousa como o ChatGPT, así que sí, é un pouco tamén alimento para ese narcisismo cultural, que eu critico, mas ao mesmo tempo eu sí que uso a inteligencia artificial, son consciente de que está aquí, de que isto non hai volta atrás. Non hai volta atrás, partindo de que a primeira inteligencia artificial é o algoritmo e interesa ao sistema, daquela, pois eu uso-a e miro as partes positivas. E hasta aquí a miña historia de señora vella, que pode facer arqueoloxía digital desta ou e contalo en primeira persoa e opinar. Daquela, vos dádelle con xeito. Espero que se entendese, se me deixades comentarios e cousas para saber se se entendiu toda este película que me montei aquí de señora vella, que me encanta ese momento señora vella, que conta cousas, sí, é fabuloso.